moi boas. Hoxe estamos en San Tomé de Piñeiro. Imos participar na carreira reto Pinga Pinga. Carreira especial porque é a carreira que organiza o equipo no que estaba anteriormente, o Clube Deportivo Pinario. O percorrido son 3 voltas moi duras. Xa teño feito esta proba outros anos e sobre todo a última volta, porque é todo o tempo costa arriba, costa abaixo. A última volta notase ben. Este ano, como novidade, na segunda volta vai haber unha cronoescalada, a ver que tal se nos dá. O obxectivo será intentar baixar de 27:11, que fixen o ano pasado, e intentar facer a segunda das voltas a cronoescalada rápida. Este ano, como homenaxe, vanlle facer homenaxe a Antía Jácome, piragüista olímpica, e agora xa quedan 20 minutos, xa me vou poñer a aquecer, a ver. 287, Abril Iglesias Alfaya. Vamos a esperar la partida. Esta decimosegunda edición, Pinga Pinga 2 sin duda, y luego salen Esther Navarrete, Primera Muller, Sandra Mosquera. Oye, acabo de surgir una duda, Internacional de Piguesa de Fútbol Club Barcelona. En un reto horas 55 minutos. Impresionante. Mientras tanto estamos viendo a Esther Navarrete, que acaba de pasar ahora mismo por lo arco de meta. Nivelazo da primeira muller, Esther Navarrete. Intentei na seguir na primeira volta, pero xa aguantaba. Na terceira das voltas tiña que vir a ambulancia por mí. ¿Qué pasa, Bambi?
xa todo costa abaixo. Depois por último repeito, volta a campo de fútbol e meta. E xa non podo calmo. Vaya podio espectacular que tenemos aquí con Duas Tiguezas, con Esther Navarrete, Sandra Mosquera. Ahí tenemos segunda clasificada en esta pinga. Ahí tenemos seguro atletas internacionales. Vamos a esperar. Pois ata aquí o que foi a carreira Reto Pinga Pinga. En canto ao meu resultado, acabei 16º e terceiro da categoría, con un tempo de 30 minutos 40 segundos. Por aquí teño o trofeo. En canto ao percorrido, non foi o do ano pasado, polo que o obxectivo non me valía, pero sí que foi o mesmo que no 2019, onde fixera 29 minutos 56, polo que este ano fui máis lento e non conseguín mellorar. Tamén este ano na terceira volta ia fundido de todo, non había forzas para nada máis. En canto a organización, perfecto. Voluntarios nos cruces, avituallamento intermedio en cada volta, o avituallamento final moi completo, que xa viña nunha bolsa, e despois ainda podía escoller algo máis, duchas no campo de fútbol, de agasallo, deronnos esta camiseta técnica. O que cambiaría sería o percorrido, son máis partidario de non entrar en cada volta ao campo de fútbol e así facer a prova máis curta e posiblemente máis intensa e dura. Aínda que ten o inconveniente de que o público que está na grada do campo de fútbol non te poida ver en cada volta e sós na saída e na meta. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar e xa sabes, suscríbete e vemos nas carreiras.